Intentar apuntar o que vou a contar. Bueno, vou a presentar. Son Robert Bodegas, non o dixen, soy de Carballo, con todo o que eso supone. Eu supoño que estando en Ferrol non fai falta explicar o que é Carballo, pero é verdad que cando vou máis lonxe sí que hai que dar algunha pista, non? A min gústame dicir cando vou, que sei, a Buenos Aires ou por aí, non? Que Carballo, para resumir, que non lo vas a contar todo, es un pueblo situado entre Coruña y Santiago y es conocido por ser donde aparecen los coches que se roban en estas dos ciudades. Se ven esto non é mentira, se ven esto non é mentira, a min como carballés me jode que se nos conozca solo por eso, no, ni que no supiésemos hacer otras cosas, también sabemos yo que sé robar motos. E de eso non temos fama. Bueno, o caso é que un día, sin saber por qué, se aparecedes en Carballo e vos acordades de mí, me dicides: "Hostia, de aquí era el Bodegas, vamos a visitar el pueblo". Eso sería moi tierno, pero no lo hagáis. No, no lo hagáis. Allí no hay nada que ver. Aquello es una puta mierda. Carballo es tan feo que los souvenirs vienen en blanco. Trae un rotulador. Si te gustó algo, píntalo tú. Coñas son coñas, pero no fondo a todo o mundo lle jode, non? Ser do único sitio que non hai nada bonito, non? Porque en todos os sitios hai algo. En Santiago teñen a catedral, en Coruña a Torre de Hércules, en Vigo la Citroën, en Carballo non hai nada. Eu un día, pues, entrou un rollo esto de orgullo e dixen: algo terá que haber, joder, aunque sea un hórreo pintado del Dépor, algo tendrá que haber. E púxenme a buscar, metíme polas pistas, polos camiños, e descubrí unha ponte romana que despois me dixeron que levaba hostia de anos descuberta, pero yo en el momento me alegrei. Alegreime, pero ao mismo tempo desatóuseme unha dúbida, non? Porque dixen eu: por que hai aquí un puente romano? Si no hai casas romanas, no hai termas romanas, no hai foro romano, no hai circo romano, no hai teatro romano, ¿a que hostia vinieron? Hicieron el puente y marcharon, dijeron: "Ahí os queda el patrimonio, que lo disfrutéis". No, eu quixen imaginar como se produxo esa situación, imaginei aos romanos chegando a Carballo desde o pueblo limítrofe que é Coristanco, que aínda que sona polis griega, Atenas, Esparta, Coristanco, no. Es unha aldea con 1000 habitantes e un Carrefour. É máis, primeiro puxeron o Carrefour e despois chegaron os 1000 habitantes. Bueno, pois, quixen imaginar a situación, entón imaxineime aos romanos chegando a Carballo desde Coristanco, entón chegaron á beira do río que separa un concello do outro, non? E quedaron mirando cara a Carballo e dijeron: si molesto, callo un ratito, eh, que tengo aquí delante aquí, bueno, tías, que joder, que hace mucha calor y estamos apretados, y claro, y yo salía, pero como estoy al lado de la puerta, pues igual molesto, sabes? Yo me estoy al fondo, no, pero al lado de la puerta no me jodas, corazón, sabes? Bueno, pues... Pois eso, el río, romanos, llegando de Coristanco, miraron cara a Carballo e dixeron: "¿Qué habrá al otro lado?" Que bueno, esto lo dijeron en latín, pero yo lo traduzco yo, ¿no? E como eran tíos curiosos os romanos, pois non se aguantaron sin sabelo, colleron, picaron pedra. Ui, casi pico aquí a unha. Picaron pedra, carrexaron, construíron un arco, dos arcos, tres arcos, un ponte, cruzaron, miraron e dixeron: "Este lado también es una mierda, vamos pa Roma, que sea pacífico". Pasa que de volta quedaron en Lugo porque se comía ben. Bueno, en fin, que vou aproveitar que estamos aquí un huevo de gente para transmitirvos unha queixa, para queixarme do que eu máis odio. Los yogures. Los odio, pero non sabéis como, joder. Ódios máis que nada, porque a ver, cando eu era pequeno, moitos dos que estamos aquí, se vos acordades, só levei yogures de fresa, de plátano e naturales. E xa si te poñías moi estupendo, natural azucarado. Era un rollo de, wow, como para un antojo, no? Para ocasiones especiales, un rollo de, Cali, ¿qué hacemos esta noche? ¿Vamos a cenar fuera o tomamos unos azucarados en casa? Ahora hai 50.000 de cada, que si bífidos, que si activitas, que si bio no sé qué, sulfuro no sé cuánto, que parece que si cada día non tomas un de cada, que o día seguinte podes morrer, que vas á tienda, dame un yogur desto, sin receta no te lo vendo. Porque esos anuncios están feitos para acojonar. Eu dime conta desto. Cando sacaron, haberá canto xa, 3 anos, 4, o Biosoja, que ahora se llama Activia, e que salía no anuncio José Coronado presumindo de que é o tío que mellor caga de España. Que di ti que son desas cousas que están ben, porque eso está ben, outros quixeran, no? Pero que non son para presumir. Eu polo menos non me imagino entrando yo a unha tía en plan: "Hola, ¿sabes que soy el tío que mejor caga de España? Deja la birra ahí y vente a tomar un biosoja conmigo. Te invito yo". No, porque ao mismo tempo que das esta información que sí, que vale, que é positiva, estás dando a información negativa de que ata que empezaches a tomar a puta merda do biosoja, eras el actor máis estreñido de España, colega. Que eu estou imaginando as galas dos Goya ou algún premio destos de cine, a calquera actriz por alí: "Ay, que nerviosa estoy, me darán el premio, no me lo darán, no aguanto más, voy al baño". Bum, espérate un pouco que acaba de ir Coronado. Deja la puerta abierta aunque sea 20 minutos, a ver se entra un pouco de oxígeno. No, porque isto non fora pouco, aínda che din: "Es que Biosoja renueva tu flora intestinal". Tu flora intestinal, que huevos es eso? Eu sempre pensei que a belleza interior é eso que nos explicaron de pequenos, os feos, de ser unha persona, de ter bo corazón, quererlle ben á xente, axudar a cruzar os ancianos. Pois no, resulta que es tener un jardín en el intestino que de gusto mirar pa él, no? Que lle dis ti ás tías: "Guapo, guapo no soy, pero mira que radiografías. Todo aquí precioso", non? Entón, como viron que colaba, sacaron cousas moito máis absurdas, cousas como o da Danacol, que eu acostumbro a falar do anuncio antigo, pero hai pouco había un que me tiña xa moi desconcertado, non? Bueno, ahora hai uno que es la hostia y dicen: "No dejes el colesterol para mañana", claro. Ni el cáncer, no te jodes.